Tercero, cuarto, na pista do Betis, condena Obradoiro, caeu por 5 puntos e a quinta derrota do equipo que dirixe Moncho Fernández. O Obradoiro chegou a dispoñer dunha renda de 16 puntos nun bo comezo de partido en Sevilla. Cun Pustoboi imperial a tapón se roubo, sobre todo. Dulquis foi o máximo anotador con 19 puntos. Todo resultou insuficiente para sumar a segunda vitoria. Iso sí, a Liga escolleu unha xogada do Obradoiro entre as 5 mellores da xornada. McConnell, Dulquis e Pustoboi trenzan unha boa triangulación que finaliza o ucraíno. Os santiagueses dominaron durante moitos minutos, pero os locais foron millones na fase decisiva. Os de Moncho Fernández aínda están en reconstrucción. Somos un equipo que prácticamente desde la semana 3 de pretemporada estamos en reconstrucción, incorporando jugadores prácticamente cada semana, ¿no? Calquera que fora lleo a realidade do Obradoiro e vira o partido de Sevilla quedaría abraiado escoitar a Moncho Fernández. E sorprenderíase porque os composteláns dominaron o marcador durante 28 minutos. Incluso fixeron con solvencia no primeiro cuarto no que chegaron a ter unha renda de 15 puntos. Tampouco toparon moita resistencia no Betis no segundo cuarto. As triplas de Dulquis e Allen valéronlles para irse ao descanso cun parcial de 27-35. A desfeita chegou no terceiro cuarto. O Obradoiro esqueceuse de defender, encaixou 28 puntos en 10 minutos e favoreceu que o Betis fose recortando as diferenzas ata conseguir colocarse por diante no electrónico grazas a unha canastra de Kenny Chen, 46-45. A partir de aquí sucederonse as alternativas, pero xa a iniciativa era dos de Taba. Unha tripla de Dulquis acendía a luz da esperanza, pero a contestación de Sánchez pinchou o globo da remonta. Moncho Fernández ten claro os motivos da derrota. El gran condicionante del partido ha sido el acierto ofensivo, ¿no? En porcentajes que presentamos al final del partido son muy pobres. Se cabe, faltoulle aclarar que esto adoita acontecer cando faz os mismos tiros de tres que de dous.